Aprende a distinguir vogais abertas e pechadas. Capítulo 24. Mira que faciliño. Todas as palabras terminadas en oma son pechadas menos doma e toma. Toma! Aroma, broma, coma, diploma, goma, idioma... Pois eu digo idioma. E pasa igual que as terminadas en homo, todas pechadas. Asomo, como, cromo, nomo, mordomo, pomo. Só tomo se pode pronunciar das dúas maneiras. Tomo ou tomo, como colmo e colmo. Isto é o colmo. Escolma, iso sí, só pode ser con o aberto. E agárrate que veñen curvos. Dice home con o aberto, pero nome, pronome e renome son con o pechado, como xerome. Do mesmo xeito, dice forma con o pechado, pero norma con o aberto. Aquí non hai forma de que haxa norma. Veña, que sí, que hai unha norma fácil tamén. As palabras que acaban en orme son con o aberto. Conforme, enorme, informe, uniforme, igual que estes dous insultiños cos que terminamos por hoxe. Prosma e trosma. Xa parece o Miro Pereira. Dígocho eu.